Pero que este programa está feito para certas persoas, non? Sí. Que temos a parte moi claro que son esas persoas as que pertencen sí ou sí ao exército meque-meque. Entón eu o que vou a facer é intentar falar brevemente dese perfil perfecto de camaradaría meque-meque. Así que se estás escoitando isto e te sintes identificada ou identificado co tipo de persoa que vou a comentar agora, iso significa que formas parte do exército meque-meque. E se non, intentaremos convencerte. Por exemplo, teño aquí apuntado que estamos moi orgullosas e orgullosos e realmente interesadas por aquelas persoas que cando chove e caen chuzos de punta van co paraguas aberto por debaixo dos soportais. Molestando a xente que non leva paraguas. A topísimo. Que a mí me teñen dado Eso con paraguas dentro dos soportais e Medio Santiago é así. pa dentro das nosas filas. Perfectos, é que son perfectos e perfectas. Facendo Ou a xente mal. que rouba paraugas. No súper, no médico... Sí, por todos lados. Vale, tamén, por exemplo, podemos decir que serían perfectos e perfectas aquelas persoas que ocupan co seu coche 2 plazas de aparcamento no canto de unha. Que comentabas ti, Miguel, outro día cando estábamos debatindo isto, que ten así como certo matiz isto, non? Porque pode ser que en verdad sea como unha especie de feito bo que intenta que a xente odie conducir. Como era eso? Sí, é unha teoría ecoloxista que teño eu. Explica esa teoría. Gañando outra vez o voto de Pacma, un ano máis. A miña teoría ecoloxista sobre a xente que aparca ocupando 2 plazas de aparcamento é que queren sacarnos da condución, queren que cheguemos aos centros da cidade e non atopemos onde aparcar e que nos caguemos en todo. E eso día tras día vaiche mimando a moral, non? E acabas dicindo, pois non colle o coche, ou colle o transporte público... O sea, estaría como convertindo a xente en ecoloxistas sin darse de conta. Claro, un xesto malvado de primeiras, pero acaba por tornar bien intencionado cara ao medio. Bueno, tenemos que revisar ese punto. Sí, a mellor xa non nos gusta tanto, pero sí. Exacto. Tamén vou a meter no saco a esas persoas que viviron fora do país e cando veñen son como que se sinten máis da lá que daqui. 2 meses, vamos a poñerlle, non? 2 meses. E chegan como hasta con acento, din que lles costa falar sin el, non? Si é que... Eu olvidei máis craft. A Scruff, pero Sí, é a sí. primeira vez que escoito a alguén dicir Scruff. Pero non sería Scraft. Que é Scraft? Traduce aí. Non é bufanda. Traducción... Scarf! Scarf. Vale. É que eu non sei inglés, a ver. Ostras, sí. Hai que usar máis o Duolingo, É E que todo aquí topísimo, o exemplo todo clarísimo topísimo. dunha persoa que non saiu nunca do seu país. É verdade. No, outras Porque linguas. el é dos que pensa que para sair do país primeiro ten que coñecer o seu propio país. E até que se recorra todas as puntas de Galicia non vai fora. Esa é boa. Morte aos anglicismos. Sí, pues a verdade que sí, pues sí. Consellos. Era unha das persoas que tiña apuntada, esas persoas que Querín. solamente falan con anglicismo. Eu tiña apuntado un Berlusconi. Así. Que vendeuse a Putin por 4 concepto. míseras botellas de vodka. Eso é espírito meque total. Veña, pois sigo, Vou a dicir unhas cuantas máis, tampouco me vou a flipar. Esa xente que vai á biblioteca pública a ligar e non a estudar, saudamos desde aquí a todas e todos os estudantes da Conchi, porque están facendo un grandísimo labor para formar parte desta camaradería meque-meque. Mantendo viva a ligoteca nocturna, Exacto. 24 horas. Eso é así, hai que valer para eso, Eu Hai iría que ter- dormir. Hai que valer ter cara. Exacto. E poderías tamén reclutar, pois, a esos cuñados que protagonizan as nosas comidas familiares, maravillosos, que sei que están en perigo de extinción, así que se atopades algún avisádeme del. Teñen medo de... Eu penso que sí, que xa teño un pouco de medo. A ese amigo que che dixo que xa está chegando, pero aínda está acabando de ducharse. Oi, por favor. Todos temos ese tipo de amigo. Ou a ese chaval que outro día coincidín con el no bar Pedrito, ademais, e se acercou a min a ligar e tiña como moi memorizadas as frases que quería propoñerme para ese fin, que non entendín aínda moi ben cal era. Esa persoa tamén forma do exército Esa xente meque-meque. de que diante do espello interpreta a situación e logo para poder levala o mellor posible. Pois a mí pareceme entrañable. Pero o peor é levar frases aprendidas para ligar, porque son frases como... Podes nos decir algunha? Sí. Só Buah, por unha curiosidade. vez, isto é real, de verdad, acercouseme un rapaz dicíndome, mira, sabes que? E eu, que? Que meu abuelo ten moitas leiras. Era Santa Coma Fijo. Non, era de Melide. Xa non tiña oportunidades nin desde o principio. Pero chamoume a atención e despois o peor de todo que foi a amiga do lado, como non funcionou comigo, e repiteu o mismo canto. E si funcionou. Hostia. Bueno. Claro, porque aí teño outra teoría. Estadística. Teño teoría sobre eso. Abrir teoría. Teoría Teño a moi teoría breve. de que esa xente, claro, se usas esos comportamentos é porque en algún momento funcionaron, porque senón diría, hostia, isto non está funcionando, vou a reconducir a situación. Ou non?
ou porque estás esperando que a persoa que sí que lle funcionen si sexa a indicada. Tamén. É un pouco egocéntrico ese pensamento, pero pode ser. Bueno, e xa acabamos. Eu creo que tampouco vamos a facer aquí alusión a moitas máis persoas que forman parte do Exército Mequemeque. Sí, pues, Xa deixaremos máis adiante en cada programa mellor unha Lanzamos alusión. varios, sí. Lanzamos varios. Sí, podemos recoller cada programa e dicir, pois este outro.